Porque non hei de cantar, porque non hei de cantar, porque nei de andar alegre mentres non teño pesare. Pero
Despois, quedase a unha ben, despois de ter resistido. Cada quen, pois, que aplique as súas cousas. Ahora vou cantar unha composición, non son de moita letra. Mais ben me dixo levarme pola música máis que polas letras. Teño algunha canción feita como a base de algún poema que eu non escribín. Normalmente está feita poquinha letra. Esta é a letra. Aí vai. Queres vos soltar de novo? Estos sonidos van a quedar grabados, porque estas dos cousas graban o que vou facendo, e despois o reproduzo de novo. Entón, se falades, vos ides escoitar aquí repetidamente. Vos veredes o que queredes facer. Queredes colaborar?